estamos tres na mesa. Para min é un honor, é un placer, como sempre, presentar un espectáculo no que participa José Manuel Rodríguez Puente. Eu chamolle Puente e non cheguei a chamarlle Isi, chamolle Puente como lle chamaba desde pequeno. E digo que dende o Concello sabe Isi, sabe Puente que ten toda a colaboración, tivo e vai a seguir tendo, porque aparte de ser un magnífico actor, é un estradense que leva con gusto, con orgullo, o nome da Estrada e o nome da súa parroquia de Arca por aí por toda Galicia e por toda España. Deixo-vos con eles que son os que teñen que dicir algo interesante. Máis que nada que é un orgullo estar outra vez aquí na Estrada, porque é a miña casiña, e sempre por onde vou presumo dela, que xe digo, é o sitio máis bonito do mundo. Bueno, despois da miña eira, a miña eira Arca. E bueno, que é un orgullo non poder, o que digo sempre, agradecer, contar co Concello, neste caso con Manuel, que quero, sempre o digo, foi o meu primeiro maestro en teatro. Eso, o sea, empecé con él facendo teatro e recordo frases del como Puente, non me dé a espalda nunca ao público, pónteme así. E giraba, eu no escenario toleaba por un lado e por outro, e ele jarrábame, girábame, non me lle des a espalda ao público. E aquilo quedoume toda a vida, o sea, con Luz, do teatro con todos, os directores que estiven despois, e todos o da espalda, decíame, que ben, que nunca dá a espalda. Eu, non, eso quedoume claro. Isto todo un moi bo maestro. Entón, aparte disso, bueno, como persona que sabe que o admira, que temos moi bo feeling os dous, darlle gracias por eso, porque no Concello a cousa que lle pedín, a cousa que fomos tanto co tema de teatro como con temas da aldea, todo, que sempre nos estuvo apoiando e que moi agradecido. Despois, contemos do espectáculo. Decir o seguinte, é un espectáculo que naceu porque, bueno, estamos os tres actores, tanto David Perdomo, como Isabel Risco, como eu, estamos os tres nun programa que está ahora, hoxe en día, funcionando moi ben, que se chama La Robert, que a maioría da xente coñece, cunhas audiencias, bueno, impresionantes que flipamos día a día, que controlamos moi audiencia, andamos a veces nun 22 de audiencia, competindo con cadenas con programas como Cuéntame, e arrasándose e sendo líderes. Entonces, que surgiu a idea a partir de eso, pois que os tres nos levamos moi ben, temos moi bo rollo, e coa produtora, con Chus, e máis con outra chica, empezamos a falar do tema, non, home, pois agora que estamos nun programa que ten moi boa audiencia, que tal se este humor, aparte de facer un Land Rover, tamén o podíamos levar por todo Galicia? Entón empezou así como medio broma, ostras, pois sí, pero o que nos facía gracia que decíamos é que non temos nada en común para facer nada xuntos. E dai saleu a idea, dixemos, pois mira, que maravilla, o sea, un ten un humor, David Perdomo ten un humor superintelixente, super así de chavalada, como digo eu, é un humor moi inteligente porque eu non entendo. O que pasa é que a xente ri que se mata, entón, eu digo, pois é culpa miña, é inteligente, claro, eu non son inteligente, non pillo. E depois temos Isabel Risco, que fai un humor máis de teatro, máis de clown, que funciona tamén de maravilla, que a xente lle quere moitísimo, aparte, temos personaxes que nos marcaron, como por exemplo ela foi o de Custolla, Betty Custolla, aquel de buah, e tal. E tamén a xente de moito cariño, máis agora que está demostrando día a día, tanto en series como en La Robert, como en todo o que estivo, que é unha actriz como a Copa dun Pino. É un humor tamén diferente de teatro, de clown, e eu que teño un humor, pois, o do día a día, os contos que nos pasan día a día, as anécdotas de miña nai, de miña tía, dun amigo que me contou, ou que me pasaron a min. Eu digo sempre, o lema meu de reírme sempre coa xente, e non da xente. E reírnos de nós mesmos, do que nos pasa día a día. Entón, cada un temos un humor diferente. Que pasa? Que somos os tres totalmente diferentes, porque eu son de contos, o outro é de humor inteligente e outro é de teatro, de clown. Pero que pasa? Que temos un nexo en común, que é, o sea, facer reír a xente e que pase hora e media, 2 horas, que dura o espectáculo. A veces incluso algo máis, porque a xente está pasando tan ben que nos teñen que quitar do escenario. A veces entro David, que eu entro de último no espectáculo, e ven David e máis Isabel a quitarme, e eu se digo a xente, si me queréis irse, por Dios, levantádevos, apagade a cociña de ferro para que teñan fría, marchen. Entón, que o pasamos moi ben no espectáculo. Destacar que temos, bueno, unhas productoras que o sea, que tanto Chus como María que están loitando para este espectáculo moitísimo, porque hoxe en día é moi difícil abrirse paso no mundillo porque hai moitísimos monólogos, hai moitísimas cousas que están en cartelera, e aparte, en tema de o económico, claro, nós isto facémolo unha porque nos gusta, que o principal, se non che gusta que non podes facer nada, pero outro porque é moi económico, que tamén é para ganar un cartiño, aparte de tal como están as cousas, e que é moi difícil, non, cobrando unha entrada, que a xente veña, porque eu cando digo que anda gratis,
a xente anímase moito, si, agora te vamos ver, tal, pero cando é pagando xa a xente o pensa un poquinho máis. E temos a sorte de que todos os sitios que fomos, moitísima xente, cando estrenamos en Carral, que aí tamén xogamos un poquinho na casa, pero abarrotado nos colleu a xente, no Teatro Jofre, moitísima xente, e ven por todos os sitios que fomos por toda Galicia, moi ben, moita afluencia de xente, a xente sale moi contento do espectáculo e sale encantada. Pero é iso, non, que é moi difícil loitar, porque claro, eu digo sempre, a cultura hai que pagala, o sea, hai cousas que sí que estou ben que a subvencionen, que axuden, que todo, pero que é bonito, non, que se nos valore e que digan, pois mira, pois é un espectáculo donde vas pagar un carto, pero hai que, e máis o que dimos amigos meus, o sea, que vivimos desto. Entón hai que loitar porque a cultura se valore e porque a xente vai aos teatros. Eu digo sempre, non solamente ver cousas que disти, sei que me vai a gustar, ver cousas diferentes. Eu ás veces vou ver espectáculos que non son tanto do meu agrado, pero aprendes. E diste, bueno, pois mira, pois é unha cousa diferente, podo coller ideas desto, ideas daquelo, ou gustou máis dunha maneira, máis outra, e que arrastrar a xente. Como finalizar o que estou dicindo, decir que é un espectáculo para todos os públicos prácticamente. Home, hai un momento que Isabel fai un strip, pero tal non se lleve nada, que queda moi ben, o sea, é o máis verde que ten, ou igual algún taco que solta David, ou eu algún carallo, ou así que solto eu, pero é un espectáculo para todos os públicos sin ningún problema, donde a xente vai a pasar hora e media, 2 horas reindo, disfrutando, e vendo tres estilos de humor totalmente diferente, pero que nos é curioso porque eu teño fama de que chego moito máis a xente maior. E, sin embargo, sorprendémonos, porque a veces falámonos e dimos, fíjate, hoxe reiouse máis a xente xoven comigo que se ría contigo, David. E outra vez digo yo, joder, hoxe reiouse máis contigo a xente maior que se ría comigo. Nada de estrenar, bueno, acabamos de empezar fai 2 meses esta xira, e nada, que como contaba Isi, pois isto xurdeu pois dun bo rollo, porque traballamos xuntos e ademais de ser grandes artistas, pois son boas persoas e a verdade é que temos moi bo rollo traballando e pouco máis, que contamos con 3 grandes estrelas, Isi, Isabel Risco e David Perdomo, e que bueno, os veredes no escenario aquí na Estrada e veredes en que consiste o espectáculo.